Bueno, pois é un premio moi importante porque recoñece as contribucións das mulleres á ciencia e á tecnoloxía e faino a través do papel dunha muller como María Josefa Guggenberger que fixo importantísimas contribucións, foi pionera en moitos aspectos, foi a primeira muller en ter unha beca Fulbright, por exemplo, e, sin embargo, era unha total desconocida de non ser por este premio, non? Entón, isto fala da pouca visibilidade, do pouco recoñecemento que teñen, que tiveron hasta agora o papel e as contribucións das mulleres á ciencia e á tecnoloxía. Para min, a universidade é unha parte imprescindible da sociedade e que ten que estar completamente integrada. Entón, nese senso, pois eu desde sempre, dende que entrei, pois sempre fixemos eu, o meu grupo, o meu equipo, os meus colaboradores, por tentar integrar máis, pois dende a nosa humilde contribución, pois as nosas investigaciones, o noso traballo, e tentar pois aportar solucións ás empresas, aportar solucións á industria, en definitiva, pois aportar solucións para mellorar a vida das persoas. É certo que nos grados universitarios o porcentaxe de mulleres en maioría, hoxe en día en España, a cada casi o 60% de mulleres matriculadas nos grados universitarios. Pero a distribución é moi desigual. En concreto, no meu ámbito, no ámbito tecnolóxico, encontrámonos con grados como Enxeñería Mecánica ou Enxeñería Electrónica, donde o porcentaxe de mulleres matriculadas non supera o 9% ou o 10% escasamente. Entón, isto, obviamente, non hai ninguna razón biolóxica detrás disto, levamos moitos anos pois de campañas de visibilización ou de campañas de recoñecemento das mulleres, de crear referentes, e vemos que nin en España e casi que no resto do mundo, porque esta situación non é exclusiva, por exemplo, de Galicia nin de España, temos unha clara escasez de vocacións científico-tecnolóxicas nas nenas, sobre todo en estes grados que son típicamente grados de homes, ou que temos asumidos como grados de homes, non? Entón, creo que hai todavía moito que facer, e tamén, quizá, temos outro problema, creo, coa progresión das carreiras das mulleres, a diferencia que todavía temos hoxe en día en o ritmo de desenrolo das carreiras das mulleres con respecto ás carreiras dos homes, non? Na vida profesional, nos sectores industriais, os salarios, a diferencia de salarios, na vida académica, pois a diferencia de progresión das carreiras investigadoras. Na iniciativa privada, indudablemente avanzouse moito nos últimos anos, non? Cando eu terminei os meus estudios de enxeñería, había sectores, máis que sectores, non que hubiera sectores vedados, pero que si había departamentos nas empresas que eran vedados, o sea, non, ti ibas a entrevistas, pero non se te ocurría pensar que che iban a ofrecer postos en determinados departamentos, non? Entón, hoxe en día todo eso está máis superado, pero sí é certo que nos sectores profesionais no que se reflexe todavía non a diferencia de salarios. Esa diferencia de salarios empeza a ser importante precisamente cando entra o punto entra o xogo a maternidade. A partir de aí, cando empezan a observarse esas diferencias salariais. A carreira académica é longa, chegar a catedrático leva moitos anos, pero entón é certo que que sigue habendo moi poucas mulleres estudiando nos grados das enxeñerías. Pero con respecto ao desenrolo da carreira, cando mulleres e homes entran na carreira académica, entran en igualdade de condicións, entran por méritos. Isto quere decir que non hai diferencia no número de mulleres, ou non debería haber diferencia no número de mulleres e no número de homes que entran. Pero o que sí é certo é que hai un punto de inflexión que é a etapa dos cuidados familiares, non? Entón, as carreiras das mulleres e dos homes podemos entender ou vemos que a diario que progresan de maneira paralela prácticamente hasta que prodúcese o cuidado dos fillos. As carreiras académicas son longas
e a etapa do cuidado dos fillos coincide moitas veces coa fase de estabilización das carreiras académicas, coa fase de estabilización dunha carreira investigadora. E nese momento producíase unha desconexión. E típicamente, todavía a día de hoxe, non está o suficientemente equilibrado o traballo nese senso, no traballo no fogar nese senso, no? O reparto das responsabilidades no fogar non está todavía pois equilibrado. E ademais, esa desconexión que se produce no caso das mulleres investigadoras, nesa etapa é despois moi difícil de recuperar, porque no noso ámbito o estar, pois exíxese sempre estar na vanguardia, exíxese sempre estar un pouco, pois o último dos avances, non? Entón, é moi difícil despois recuperar esa desconexión que prodúcese con respecto a esa etapa de cuidados dos fillos. Entón, nese senso, pois tense dado tamén moitos avances, empeza a haber, pois normativas que protexen un pouco as carreiras das mulleres, pero penso que todavía é moi importante facer, pois seguir desenrolando normativas e seguir chamando atención das administracións para que teñan en conta pois esos períodos de desconexión que inevitablemente todavía se produce. En enseñería o que facemos é tentar, non facemos máis que tentar aplicar as leis da física aos casos reais. Que o que ocorre? Que cando intentamos resolver as ecuacións das leis físicas, ás veces, pois cando se aplican a problemas complexos, a xeometrías reais, e coas múltiples interaccións dos problemas reais, dos problemas prácticos, pois non somos quen de facelo. Entón recurrimos a dous diferentes formas de abordar os problemas. Unha é a experimental, é dicir, en lugar de tentar resolver directamente ecuacións, por decirlo de alguna maneira, o que facemos é resolver ou experimentar cos modelos ou cos prototipos no laboratorio para pois obter conclusións acerca do que pasará no casos reais. Outra maneira que temos é a de facer modelos, o que chamamos modelos numéricos, pois o modelo que simula o comportamento pois do problema que queremos resolver. Entón, un pouco neste caso é o que aplicamos. Nos aplicamos, o que hacemos é desenrolar os modelos numéricos que simulan, que reproducen o comportamento real do tren, neste caso nunha cousa tan importante como é a resistencia a avance, que é o que marca pois o consumo do tren, ou o que marca pois a potencia que ten que ter ese tren para vencer esa resistencia. É un dos parámetros críticos de diseño dos trens. Penso que a transferencia de coñecemento dende a universidade ou dende o ámbito académico, que facemos é pois fanse pois investigacións básicas, que por suposto que hai que facer, que é importantísimo sentar as bases que xeren o coñecemento sobre o que despois construímos o resto das aplicacións básicas. No caso dos enseñeiros, non somos tanto, non facemos tanto soamente as investigacións básicas, sino que tentamos de coller ese coñecemento e facer as investigacións orientadas pois aos problemas reais, non? Entón, nese senso, eu penso que é fundamental coñecer cales son os problemas reais, cales son os retos tecnolóxicos, por exemplo, os que temos que enfrentarnos. Por dicir algo, por poñer un exemplo, decimos, ahora estamos pois traballando no reto de alcanzar a descarbonización. Pois as tecnoloxías, en principio todos decimos, non, se as tecnoloxías entran, as tecnoloxías entran, pero todavía teñen moitos problemas e moitos retos que afrontar antes de que sexan totalmente pois comercializables ou rentables, por exemplo, non? Entón, nese senso é no que temos que aportar. Que penso eu que como ten que entenderse a transferencia? Pois a transferencia de coñecemento que se fai desde o ámbito académico ten que ser sempre bidireccional. Eu penso que esa é precisamente unha das cousas que marcan
pois a miña traxectoria e de a todos os que facemos transferencia. Que nós transferimos o coñecemento que acadamos das nosas investigaciones e no noso laboratorio dos nosos estudios, pero recibimos tamén, ou aprendemos dos problemas reais e da aplicación desos problemas reais que nos transmiten dentro da empresa, non? Coa que o enriquecimento que produce esa relación creo que é moi importante. De cara aos alumnos, pois tamén, porque tamén ven que o que se fai na universidade non está tan afastado como ás veces queren facernos ver, senón que está moi próximo á sociedade e moi próximo aos sectores industriais. Eu penso que a enseñería é atractivo porque dende a enseñería facemos cousas por mellorar a vida das persoas. A enseñería trata de resolver problemas e preparámonos pois nos grados universitarios para facer fronte a esos problemas, non? Entón, ten que supón un esforzo con respecto a outras materias? Eu penso que non. Non penso que o ámbito tecnolóxico, que estudar unha carreira tecnolóxica supoña máis esforzo. O que ten que ter é máis motivación. Tendo a motivación, pode estudiar o que queira. Non é cuestión de que vaya a ser máis difícil, nin de que vaya a supor máis esforzo, nin de que vaya a ter que estudiar matemáticas e física que son máis duras e máis aburridas. Eu penso que non. Eu penso que hai que suplir o esforzo coa motivación. Eu recomendo que escolla o que queira. O que pense que lle vai facer máis feliz, o que pense que le vai levar pois ao ter máis éxitos, o que pense que pode facelo mellor dentro das súas capacidades, pero non por falta de capacidades que deixe de estudiar nunca, o que se plantexe deixar de estudiar unha enseñería. Unha das cousas máis interesantes do traballo en enseñería é precisamente a necesidade de integrar múltiples coñecementos. A combinación adecuada deses coñecementos pois é a base do éxito na enseñería, porque hoxe en día os equipos que non sexan multidisciplinares e que non podan afrontar ou abordar dende diversos ámbitos a investigación ou o reto tecnolóxico que teñen diante, pois non van ter éxito, non? Entón é necesario contar con equipos diversos, moi importante, onde haya pois diversas formas e diversas experiencias e diversas formas de entender a vida. Por iso é moi importante os equipos nos que haxa pois diversidade, mulleres, homes, diversos puntos de vista, pero tamén que integren pois múltiples coñecementos. Senón, hoxe en día non é posible acadar o éxito na enseñería.